Boas, benvidos a Pulso Activo. Eu son Edi, o teu adestrador, e hoxe imos a facer unha rutina para manter o corpo en movimento e activar a enerxía do día. Só necesitas uns minutiños e ter ganas. Estás preparado? Imos aló. Hoxe estamos aquí con estes 4 campións. Como estades, chicos? Ben, Ben. Dormestedes ben? Dormemos. Vale, tedes ganas de facer exercicio? Sí. Vale, pois ben, nós xa temos ganas de facer exercicio. E vos, que? Pois onte tivemos así unha reunión entre todos nós e co Edi. Fomos tomar unhas auguiñas para coñecernos así un pouquiño tamén por aquí. Descubrín que Anxo está a facer unha posición, Noemi falou dos seus nenos. Sí, falamos un pouquiño de todo. Tamén lle contei que estaba opositando para a Policía Nacional. Estrella ten moitas actividades, fai un montón de cousas, fai teatro. Silvia contounos un pouquiño pois a que se dedica, que a súa escola de baile e todo eso. A verdad que o pasamos moi ben. E despois a descansar para a clase de hoxe. Comezamos, veña, imos a empezar con mobilidade articular, como a sempre. Hoxe o que imos a facer é, imos ir a un lado suave, co pescozo, e outro, vale? O rango pequeniño, aí sin forzar, e cada vez imos ampliando un poquinho máis. E imos baixando ahora pouquinho a pouco, imos á zona dos ombreiros, ahora abrimos e pechamos. Abrimos e pechamos, eso é. Mantemos ese exercicio, ese movimento, aí como se nos estuviéramos dando unha aperta, e imos ahora hacia a zona da cintura, das cadeiras. Imos dibuixando círculos, eso é, moi ben. Imos a cambiar o sentido. Perfecto. E agora imos cos pulsos e cos nocellos. Hacia dentro. Moi ben, e pasamos ao seguinte exercicio, que xa é un poquinho máis dinámico, vale? Ahora imos a colocar as mans aquí na cintura e imos ir adiante e atrás, aí, un pequeno brinco. E imos activando esa zona do tren inferior, que se queremos podemos darlle movimento cos brazos, vale? Ánimo. Moi ben, e para terminar o quecemento, imos ir a colchoneta e o que imos a facer é elevación de pelvis. Colocámonos os talóns separados a anchura das cadeiras, cerca dos glúteos, aí collemos, apretamos glúteos e arriba. Apreto, soltamos aí arriba, aí activando a zona do glúteo. Esto é só o quecemento, chicos? Caramba! Non me preocupes. Estamos activos, activando o corpo, pouquinho a pouco, que vai entrando en calor para non mancarnos. Veña, 3 máis, 1, 2 e 3. Perfecto. Despois de descubrir que Anxo está preparando as opos, por eso o vexo tan potente e motivado co exercicio e as cousas lle costan un pouquiño menos que a min. Bastante menos, a verdade. Primeiro, darlle as gracias a Noemi, que sempre está ben recibir un halago. E segundo, que si se anima, que se poña a opositar comigo, que necesito unha compañeira. Para a sesión de hoxe imos a traballar o que ven sendo a zona do core, a zona dos lumbares e un pouquiño as pernas, vale? Pero sobre todo esa zona. Entón, vamos a traballar sempre no chan. Importante, se tedes na casa unha esterilla, unha colchoneta ou mesmo unha toalla, poñedela no chan para non facer daño na zona lumbar e imos alá, vale? Preparámonos e imos a empezar co primeiro exercicio que ven sendo o que chamamos crunch, que son as abdominais de toda a vida. Entón, o que imos a facer, chicos, é imos a flexionar as pernas, imos a colocar, importante, as mans aquí detrás da cabeza, moi importante o seguinte, non tiramos do cuello, vale? Non tiramos do cuello. A barbilla separada do peito e o que imos a facer é o seguinte, activando xa a zona abdominal, mantendo a zona lumbar, moi importante, sempre pegada no chan. Si se nos despega moito, podemos utilizar, se queremos, tamén unha toalliña ou incluso meter as mans por debaixo, vale? Pero sempre importante que a zona lumbar este pegada ao chan. Entón, para comezar, o que imos a facer é xa metendo o ombligo hacia dentro para activar esa zona do core, as mans detrás, os cóbados ben abertos, sin tirar do pescozo, collemos e
soltamos arriba. Vigilamos que estén sempre esa zona lumbar pegadiña ao chan, vale? Importante facer ben o exercicio, non mancarnos. Imos a facer 2 series de 10 repeticións. Van 4, 5, suave, eso é, 6, 7, 8, moi ben, campeón, 9, e unha última arriba, fenomenal. Agora, o que imos a facer para relaxar esa zona, levamos os xeonllos hacia o peito, e relaxo un pouquiño, 10 segundiños, e imos a comezar en breves, cambiamos o sentido, e imos a facer outra serie, vale? Bueno, pois eu creo que o que mellor lle ven o programa, así o que lle caeu moi ben foi Anxo. É verdade que esta non é a mellor clase para o que ele está a preparar, pero como se anda a picar cos abdominais de Edi... Notaste o traballo no abdomen? Sí, a tope, Mira como estou, A ver, como está. Sí, señor. Pon aí tú. A ver. Bueno. Casi. Poquinho a pouco, vamos a acabar cos abdominais de Cristiano Ronaldo, xa verás. Hoxe para eso sí que foi ideal. E volvemos a colocar os pés no chan, volvemos a colocar as mans detrás, e estamos listos e comezamos. Unha arriba, eso é, activando sobre todo o core ao principio, vale? Ese ombligo hacia dentro, sempre mantendo aí a intensidade no exercicio na zona abdominal. Eso é, vixiamos que esa zona lumbar este sempre no chan. Cantas van, chicos? 5. 5. Pois mira, eu estaba contando unha demais, así que... Eu tamén, contaba 6. Non pasa nada, vale? Se temos dudas, repetimos. Claro, outra serie máis. 7. 9. E unha última. E 10. Genial, moi ben. Notades xa aí o traballo na zona abdominal? Xa notades? Sí, Eso é. se nota. Vamos a salir daqui cos abdominais de Cristiano Ronaldo. Co cu da Kardashian e os abdominais de Cristiano Ronaldo. Somos Mr. Potato, entón. Imos ser. Cambiamos o sentido. Moi ben. Empezaron a picar un poquinho os abdominales, sí, pero hasta conseguir polo menos os abdominales do adestrador. Ande che queda moito, compañero. Tú dis? Sí, Colocamos ben na colchoneta, que estemos a cabeza apoiada. E vale, agora o que imos a facer é o seguinte. Imos a encoller as pernas tal e como estábamos antes, e o que imos a facer é estirar. Estiro, mantendo sempre a zona lumbar ben apoiada, vale? Si baixo moito as pernas, despego a zona abdominal. Entonces, buscamos aí un punto onde estemos cómodos, encollo e solto. E collo as gomas. Moi ben, axudamos. Ves como fai Estrella, que emprega as gomas para axudarse a recollela. Importante, Estrella, esa zona lumbar que este ben apoiada. Está. Mantén os pés tes que mantelos no aire, eso é, un poquinho máis arriba, eso é. Unha zona onde estemos cómodos, mantemos a actividade no core, quedan os 3, moi ben, 2, unha última, moi ben, e recollo, e relaxamos a zona, imos a facer outra serie. Eu podo aplastar as mans co cu, porque senón como que se me despegan. Si se despega, podemos meter as mans debaixo do cu e axudarnos para que a zona lumbar este ben apoiada, vale? O que vos dicía antes, si baixo moitas pernas, o normal é que esa curvatura se faga máis amplia. Entón, manteño a distancia, unha distancia considerable do chan, para que eu teña a zona lumbar ben apoiada. Mira, a min o pique de Edi e Anxo pareceme ben, pero a semana que ven eu tamén teño abdominais. O que pasa que ainda non os empecé a definir, pero todo chegará, se non xa verás. Eu teños un pouco camuflados, pero están, Imos a comenzar na posición de inicio, collo aire e solto. Collo aire e soltamos, vale? Inhalamos ao flexionar
e soltamos o aire. O extender, mantendo sempre esa zona abdominal activa, ese core activo, ese ombligo hacia adentro, zona lumbar ben apoyada, eso é. Canto nos quedan? Dúas. Dúas, verdad? Sí. E unha última, ánimo. Moi ben, recollemos, apoyamos a cabeza tamén, se a temos despegada. Tiven que poñer as mans debaixo do culete porque eu teño hiperlordosis, dobraseme moito as lumbares, entón noto que se me despegan e podome mancar, entón para poder seguir neste reto puxen as mans aí debaixo do cu. Moi ben, e agora o que imos a facer é o seguinte exercicio, vale, chicos? Agora o que imos a facer é, vamos a xuntar as plantas dos pés, imos a separar os xeonllos, imos ir hacia atrás, levamos os brazos hacia atrás, e o exercicio vai consistir en mantendo esa zona lumbar ben pegadiña, activando xa o core desde un principio, metendo o ombligo hacia dentro, collo aire e solto hacia diante. Pero antes de comezar é moi importante que se nos costa moito este exercicio, que é un exercicio exixente, ben, vades a ver as variantes que vai a facer Estrella e Noemi. Noemi vais a axudar dunha banda elástica e Estrella, ademais da banda elástica, o que se vai axudar é dunhas toalliñas debaixo na zona lumbar que lle van a axudar a levantarse, vale? A facer a esa flexión hacia diante. Entón, vamos a facer unha serie de 10 repeticións, levamos os brazos hacia atrás, collemos aire, activamos o core, pegamos ben as lumbares e solto diante, eso é, mantendo a espalda reta e vão apoiando vértebra a vértebra, redondeando detrás e soltamos hacia diante. Perfecto. Aí, vértebra a vértebra, sempre esa zona lumbar ben apoiadiña. Moi ben. Mira que ben o fai Silvia. 4. Imos apoiando. Sí, señor. Eso, podemos tamén semiflexionar os xeonllos. Si nos costa moito, sempre cada un. É normal que ao principio este exercicio sea bastante exixente, nos coste bastante, e despois vamos ir notando bastante melloría. O que dicíamos antes, axudámonos de bandas elásticas, miramos o movimento das pernas, que nos favorezca máis. Cantas van, chicos? 9. Todas. 9. E unha última. Perfecto. Ben, recollemos atrás. Volvemos a levar esos xeonllos hacia o peito. Vale, quédanos un exercicio nesta posición, vale? E despois imos a traballar boca abaixo. O que imos a facer é, pegamos ben a zona lumbar, estendo as pernas, brazos extendidos ao longo do corpo, podemos meteles tamén debaixo do cu, e activando xa a zona do ombligo hacia dentro, o que imos a facer, cabeza apoiada, e imos a baixar as pernas hasta que note que se me van despegando e volvo a subir. Eso é, baixo, soltando aire, e subo collendo aire. Estrella, o que vai a facer é cunha perna axudado de bandas e despois ca outra, vale? Moi ben. E eu fago co abdominal superior activado para poder baixar un pouco máis as pernas. Exacto. Senón non podería. Ánimo, este tira, verdad? Tira, tira. Carajo. Perdón. Podemos irme flexionar un pouquiño as pernas. E dúas últimas. E por último, moi ben, recollo. Aí. Relaxamos esa zona. Moi ben, estades traballando moi ben, Sí, señor. Dan ganas de estirarse, de ricarse así. Pois non sei, eu estaba facendo os abdominais, é verdade que non vexo os meus compañeiros porque os teño detrás e que diche felicito polo que estás a facer, pois... Pois foi ben, a pesar de que me custa manter o ritmo, pois
foi ben. E agora o que imos a facer é traballar boca abaixo, imos a facer un exercicio que se chama o Superman, que tamén implica coordinación, ademais dun traballo na zona lumbar, na zona do core. O que imos a facer é, imos estender os brazos hacia diante, a mirada hacia o chan, e imos a levantar a mesma vez o brazo dereito e a perna esquerda. Elevo e cambio, intercambiando un e outro. Eso é. A mirada hacia o chan, elevo sin elevar moito máis da liña dos ombreiros, vale? Notamos o traballo na zona lumbar, mantendo ese ombligo sempre hacia dentro, activando sempre esa zona abdominal. Eso é. Exercicios controlados, suaves. Ao subir activo o glúteo. E imos a facer unha máis con cada brazo. Moi ben, e o que imos a facer ahora? Imos a descansar 10 segundiños, levamos o cu hacia atrás, relaxamos esa zona lumbar. Oxe, a min as tabletas que me van son as de chocolate, pero teño unha queixa. A min o Superman non me gustou nada. A min o Superman o da película, ese que de facer así, tiraba todo. E só nos queda un exercicio, vale? Que é o exercicio que suele odiar todo o mundo, que é o da táboa. Vale, para acabar a sesión, que estás traballando de maravilla, imos activar todo o corpo. Agora o que imos a facer é, vamos a facer a táboa, pero cos antebrazos apoiados no chan, vale? Outros días fixémolo cas mans na colchoneta e agora cos antebrazos. E colocamos os cóbados debaixo dos ombreiros, as mans no chan ou puños, como queirades, manteño o corpo recto completamente como se fora unha táboa e imos manter 30 segundos, vale? Moi importante que non levemos a pelvis hacia o chan nin o cu apuntando hacia arriba, completamente rectos, activando a zona dos omóplatos tamén e mantemos aí 30 segundiños o que podamos na casa, vale? Se aguantamos 10, 15, imos ir progresivamente traballando, vale? Isto, como vedes, estamos activando todo o corpo, quédanos 10 segundiños, ánimo, sigo apretando, ombligo hacia dentro, 5, 4, 3, 2, 1, vale, moi ben. Imos a quedarse agora para estirar, imos a estirarnos xa tal cual estamos boca abaixo, intentamos cañar como uns centímetros, estiramos todo o que podamos, eso é. Moi ben traballado, que tal a clase, chicos? Bueno. Ben. Moi ben. Hoxe os abdominales van quentes. Vamos a terminar banquete, non? Vamos ter un six-pack deses. Ben, imos co cu hacia atrás, relaxamos uns segundiños. Anxo, estivestes moi caladiño, Sí, estaba aí concentrado en facer abdominales a tope. Moi ben, e agora o que imos a facer, imos a subirnos despaciño, imos a acabar de estirar arriba, imos a coller ahora dos brazos, imos ir hacia un lado, vale? Aguantamos aí uns segundiños, cambiamos, eso é, volvemos ao centro e agora imos a facer o mismo pero moi suave, coa zona do cuello da cabeza, tiramos hacia un lado suave, estendendo o brazo contrario, uns segundos aguanto aí, moi suave, vale? Sin mancarnos, cambiamos. Vale. Estupendo, outra sesión completada en pulso activo. Recorda, o importante é manter o corpo en movimento. Gracias por acompañarnos. Eu son Edi e lembra, mantén o pulso activo. Moi ben, rapaces, sí señor. Outra sesión máis, sí señor, moi ben. Eso é.